Ola, rapaces e rapazas, xa estamos aquí na última parte do bloque 11. A última parte do bloque 11 o que se busca é afondar un pouco nos últimos anos do franquismo, ver como vai desaparecendo a raíz da crise dos anos 70, unha crise que afecta tanto o ámbito político como o ámbito económico, e ao mesmo tempo como se producen eses primeiros anos da transición unha vez morre o caudillo. Ben, os cambios socioeconómicos que se experimentaron na etapa do desenvolvemento transformou a sociedade española. Houbo cambios culturais moi importantes que viñeron a través do turismo, cada vez a oposición fíxose máis forte, a entrada dunha parte importante da poboación nova cara á universidade, a aparición e a consolidación desa clase media, fixo que se configurase unha nova sociedade española que cada vez estaba máis desexosa de liberdade. Neste contexto vemos un réxime franquista onde cada vez aparecen máis diferenzas. Por un lado, temos un sector franquista coñecido como o búnker ou sector inmobilista, que era contrario a calquer tipo de cambio que se pudera introducir tanto no ámbito político como no ámbito social e buscaba o mantenimento do sistema franquista tal cual estaba. Un exemplo, un representante do búnker era o propio Carrero Blanco. Por outro lado estaba a liña dos aperturistas, que abogaban pola introdución de pequenos cambios que abriran un pouco o sistema. Non estamos a falar dunha democratización do sistema, senón simplemente a introdución de pequenas liberdades como, por exemplo, a ampliación da liberdade de prensa, non o establecemento de liberdade de prensa, pero sí a ampliación, ou, por exemplo, a permisibilidade en relación á aparición de asociacións de carácter político, non que apareceran partidos políticos, pero sí asociacións. Como a representante, por exemplo, temos o que foi ministro de Turismo e Industria, Manuel Fraga, que ademais é unha figura que perviviu durante a democracia. No 1973 prodúcese unha importante crise enerxética. Este foi un dos puntos claves que marcaron un punto de inflexión na trayectoria do franquismo. A crise económica afectou a diferentes ámbitos, non somente a sociedade, senón tamén a economía, que chegou como a consecuencia dunha crise enerxética ao haber un incremento dos prezos do petróleo. Isto repercutiu negativamente na economía. Por un lado, viuse como había unha subida de precios dos transportes, unha subida dos produtos, tamén unha falta de abastecemento, o que levou a un incremento do paro, un incremento do número de despidos, e tamén repercutiu nunha intensificación da movilización tanto dos estudantes como a movilización dos obreiros. Ademais, esta crise deixou ao descuberto os diferentes problemas estruturais que presentaba a economía española, ademais problemas estruturais que a día de hoxe todavía presenta. Entre estes problemas estruturais, algúns xa os mencionamos, pero recordamos que está a dependencia enerxética respecto do exterior, a dependencia tecnolóxica, así como tamén a dependencia financiera, é dicir, a dependencia de capitais estranxeiros. Por outro lado, puxo de manifesto o elevado endebedamento que tiña a empresa pública. A empresa pública en España neste momento era pouco productiva e ademais a necesidade dunha reconversión industrial, é dicir, a entrada nun novo ciclo tecnolóxico. Isto non foi algo exclusivo de España, senón que é algo xeral de toda Europa e en xeral dos países capitalistas. Esta crise, a crise de 1973, deu inicio, permitiu a introdución dun proceso de reconversión industrial que levou a industria á terceira revolución industrial, a terceira fase dese proceso económico. A día de hoxe, por exemplo, atopámonos na cuarta revolución industrial. O deterioro físico do dictador lévanos ao seguinte ámbito de crise. Asistimos a unha crise política evidente, sobre todo polo seu deterioro físico, que lle obrigou a cada vez designar a persoas de confianza que lle axudarán a levar a cabo os asuntos de goberno. El designou como presidente de goberno a Carrero Blanco, un home, foi a súa man dereita, un home de moi próximo a ele no que tiña unha gran confianza, e tamén como ministro de gobernación a Arias Navarro. Ambos os dous representantes deste sector máis conservador, do sector do búnker. Esta crise que vemos que trouxo como consecuencia a aparición de novas figuras políticas no franquismo viu seguido dunha profundización desa crise.
xa que meses máis tarde do nomeamento de Carrero Blanco como presidente do goberno tivo lugar a Operación Ogro, un atentado de ETA en 1973 que acabou coa vida de Carrero Blanco. O impacto político foi enorme e ademais o impacto emocional para Franco, xa que ele estaba moi unido a Carrero Blanco, tamén foi evidente. En sustitución de Carrero Blanco foi nomeado como presidente de goberno Arias Navarro. Poucos meses máis tarde anunciou unha serie de reformas que tiñan como obxectivo atraer a ese sector aperturista para conseguir fortalecer dende un punto de vista político o réxime. Estas reformas son coñecidas como o espírito do 12 de febreiro, onde se buscaba establecer unha maior liberdade de prensa, eleccións incluso de alcaldes e a creación tamén de asociacións políticas. A maior parte destes cambios, estas reformas, nunca se levaron a cabo. Franco, por suposto, sempre se apoiou no sector do búnker, no sector máis inmobilista. As cortes franquistas tampouco permitiron ningún tipo de reforma ou de cambio. Nesta circunstancia de crise, nesta circunstancia de final do franquismo, temos que ter en conta a oposición. Algúns destes aspectos realmente xa os mencionamos no anterior tema, non? Aparece unha oposición cada vez máis activa, máis forte. Entre a oposición temos o grupo Tácito, onde se incorporaron diferentes políticos conservadores, tamén demócratas e intelectuais que pediron a transformación democrática dentro do propio sistema, evitando así calquer tipo de conflito que pudera xurdir unha vez desaparecera físicamente o dictador. Tamén houbo críticas e un maior distanciamento por parte da Igrexa Católica. Xa non eran sacerdotes, xa non eran 339 sacerdotes que firmaban unha carta pedindo unha democratización, unha maior liberdade social, senón que eran altos xerarcas da Igrexa, eran bispos, tanto no caso de Tarancón como o arcebispo de Toledo, como Añoveros, bispo de Bilbao. Por outro lado, temos a creación da Unión Militar Democrática, que cada vez tiña máis adeptos dentro do exército, o aumento das protestas de obreiros e de universitarios e tamén os atentados terroristas xa non solamente quedaron circunscritos á banda terrorista ETA, senón que aparecen outras bandas claramente antifranquistas, como o FRAP e o Grapo, que buscaron na vía da violencia a finalización do réxime franquista. Neste caso temos, por exemplo, o escudo de Grapo, grupo terrorista creado en Galicia, en Vigo, no ano 75. Bueno, no exterior, se lembrades, o Partido Comunista, auspiciado por Santiago Carrillo, creouse a Xunta Democrática como unha conxunción de forzas e de organizacións políticas para loitar polo establecemento dun sistema democrático en España. Tamén tralo Congreso de Suresnes, onde se dirimiu quen ia liderar o PSOE, se a cúpula que existía no exilio ou ben as novas os novos políticos que apareceran no interior de España. Triunfou a opción interna, de feito triunfou Felipe González, e crea esa plataforma democrática que pasou a crear xunto á Xunta Democrática en 1935 a Plata Xunta como unha organización unida que trataba de camiñar cara á democracia. Ademais desta situación interna, onde vemos unha crise económica, onde vemos tamén unha crise política, tamén España foi responsable, a España do tardofranquismo, foi responsable dunha crise tamén internacional, non? Que afectou a última colonia que tiña España. Se lembrades, bueno, esta rexión do norte que lle costou tanto na etapa de restauración costou tanto a España conseguir a zona do Rif e llevala, conseguir a súa independencia no 1956, máis ou menos, un poquinho máis tarde, ao mesmo tempo, cando os diferentes países africanos acabaron a súa independencia no proceso de descolonización. Pero España aínda conservaba unha colonia, a colonia do Sáhara Occidental, fronte ás máis ou menos na proximidade do arquipélago canario. Dentro do Sáhara Occidental nacera un sector, unha forza política, unha forza social coñecida como a Fronte Polisaria, que o que buscaba era o dereito de autodeterminación, a posibilidade de que o goberno permitira a realización dun referendo
para acadar a independencia e a autodeterminación deste territorio. O goberno prometeu en 1973 a realización deste referendo. Ante esta circunstancia, xusto antes da realización do referendo por parte do Sáhara Occidental, en 1975, Marrocos organizou algo que se coñece como a Marcha Verde. Parece Marcha Verde que fai referencia a unha marcha pacífica. Non foi unha marcha pacífica, senón que foi unha invasión de Marrocos sobre o Sáhara Occidental, nese momento o Sáhara español, onde se ia a levar a cabo o referendo de independencia. Non chegou a levarse a cabo, co fin de anexionar o territorio. A ONU tivo que intervir e deter este proceso de anexión, o que levou a un acordo que se estableceu entre Marrocos, Mauritania, que eran os dous países interesados que consideraban que tiñan dereitos sobre o Sáhara Occidental, e sobre a antiga metrópole de Sáhara Occidental, que era España. Nese acordo, España desatendeu a promesa que lle fixera ao pobo saharaui e deixou ese territorio en mans de outros dous países para a súa xestión e administración. Unha parte quedaría para Marrocos e outra parte quedaría para Mauritania. Ben, este é un dos grandes conflitos, un dos grandes problemas do proceso de descolonización que todavía perviven a día de hoxe. Como, por exemplo, se pode falar do problema de Palestina con moitas diferencias respecto desta circunstancia, pero son territorios, Palestina ou, por exemplo, o Sáhara Occidental, que buscaron o dereito de autodeterminación como consecuencia dunha mala xestión política por parte da metrópoli que lles controlaba ata ese momento, non puderon acadar ese dereito. Neste contexto de crise xeral, que estamos vendo que afecta a varios ámbitos, a resistencia do réxime aos cambios agudizouse moitísimo e o réxime de feito apoiouse cada vez máis nese sector do búnker. E ao mesmo tempo que o réxime enrocouse nesas posicións, tamén incrementou e se fixo ver cada vez máis os diferentes ataques terroristas e a oposición por parte deste sector fixose cada vez máis forte. Como exemplo desta retroalimentación, nestes anos, entre 1974 e 1975, o réxime firmou as súas últimas condenas de morte. En marzo de 1974 foi executado con garrote vil o anarquista Salvador Puig-Antich, un anarquista que colaboraba cun grupo que se dedicaba a realizar diferentes atracos a bancos para conseguir financiación para manter a oposición, para manter diferentes publicacións e que foran en contra do réxime. En 1975 foron fusilados un total de 5 terroristas, 3 do FRAP, 2 do ETA. Foi un proceso sumarísimo onde se levaron a cabo diferentes delitos, non? En todos os casos eran delitos de terrorismo, algúns perpetrados en contra da Garda Civil, noutros en contra da Policía Armada, e acabaron co fusilamento destes 5 terroristas. Estas últimas mortes illaron todavía máis ao réxime. A condena internacional foi xeral por parte dos diferentes países europeos, por parte incluso do Vaticano, e incluso houbo a opinión interna da sociedade española foi moi crítica contra estas últimas sentencias de morte e que levaron ao réxime nos seus últimos anos aos seus primeiros anos de illamento internacional e de condena internacional. Ben, o inicio da transición e o fin, polo tanto, do franquismo chega, máis ou menos, cando falece o ditador en novembro de 1975, deixando a presidencia do goberno en mans de Arias Navarro e a xefatura do Estado a Xoán Carlos de Borbón. Nos seus primeiros discursos, o que foi bastante decepcionante para moitos, el defendeu os principios do movemento, os principios do franquismo e xurou a súa lealdade.
Sí que é certo que posteriormente as circunstancias foron diferentes. Así, deste xeito, iníciase nun contexto social de medo ante un posible conflito novo, ante o inicio dunha nova guerra civil, coa alegría de moitos de que se iniciaba un novo proceso que podería chegar a liberdade e o establecemento do Estado social e democrático de dereito en España, que efectivamente foi o que pasou co inicio do proceso da transición española, que é un proceso histórico que se inicia coa morte de Franco e finaliza co establecemento da Constitución de 1978, non? Bueno, no verán de 1976, 7 meses despois, Arias Navarro foi destituído. Presentou a súa dimisión, o forzou o rei porque Arias Navarro realmente, como a pertencente a este sector do búnker, non estaba aberto a ningún tipo de cambio. E nomeou a unha persoa da que non se esperaba moito, coñecido como Adolfo Suárez. Adolfo Suárez, o rei, o escolleu en principio porque era unha persoa que viña do réxime, pero unha persoa nova dentro dese sector aperturista e que estaba aberto a cambios internos. Sen embargo, isto foi recibido con moita decepción por parte da sección máis demócrata, porque non esperaban grandes cambios por parte dun antigo falanxista. Sen embargo, en contra o pronóstico dos demócratas, Adolfo Suárez iniciou un proceso, con él iniciouse un proceso de democratización e se acelerou este proceso. En primeiro lugar, un dos elementos máis importantes é que se decretou a amnistía de presos políticos. Este foi un paso importante. Ademais, propúxose un proxecto de lei que o que buscaba ou tiña como último obxectivo o establecemento de eleccións libres a través de sufraxio universal que buscaban crear unhas cortes constituintes para a redacción dunha constitución e, polo tanto, chegar a un estado plenamente democrático. É así como se configura a lei para a reforma política. O obxectivo de Adolfo Suárez, do goberno de Adolfo Suárez, foi chegar a unha democratización do sistema, pero dende as estruturas do franquismo. É dicir, ir da lei á lei. Era o que buscaba, porque se buscaba unha transición democrática, pero tamén unha transición completamente pacífica. É así como el foi conseguindo a través de diferentes reunións, conseguiu o apoio dos militares. Os militares prometeron aceptar sempre e cando non se legalizara o Partido Comunista, poñendo este tipo de condicións. Despois tamén Adolfo Suárez conseguiu que as cortes franquistas o aprobaran, e unha vez foi aprobado polas cortes franquistas, foi tamén apoiado polo pobo vía referendo cun 94% de votos afirmativos, non? Cal se pode ver como a sociedade española realmente estaba preparada para o cambio. Este foi un paso importante no proceso de democratización, pero tamén o foi a legalización dos diferentes partidos políticos, do PSOE, dos partidos nacionalistas. Sen embargo, nesta legalización, nun primeiro momento, non se legalizou o Partido Comunista, o que foi o que moitos entenderon como a un erro, como a un fallo neste momento. Sen embargo, tanto Adolfo Suárez como a Santiago Carrillo, líder do Partido Comunista, chegaron a acordos. E tras diversas conversacións, finalmente o Partido Comunista foi legalizado. Un dos aspectos nos que tivo que ceder o Partido Comunista e Santiago Carrillo foi, sobre todo, o asunto da monarquía. É dicir, eles aceptaban a monarquía parlamentaria como a forma de goberno que tiña que ter España, e renunciaron ao modelo político da república, que era o que eles inicialmente aspiraban. Legalizados os partidos, procedeuse á convocatoria das primeiras eleccións libres o 15 de xuño de 1977. E delas nacerán as cortes que se encargaron de redactar a Constitución de 1978 e que definitivamente supuxo a recuperación da tradición democrática da Segunda
república e de moitas das liberdades que se perderan nesta etapa de ditadura. Os resultados nas eleccións foron moi claros, deronlle a vitoria a Adolfo Suárez, deron a vitoria ao centralismo e deron a vitoria a ese proceso de transición. Adolfo Suárez liderou un partido político que aparece neste momento coñecido como Unión de Centro e Democracia, que a día de hoxe non existe. É un partido de centro, ideolóxicamente de centro, que acolleu a gran parte dos democristiáns. Triunfou, obtivo a maioría, seguido do Partido Socialista Obreiro Español, con 118 diputados, despois xa viría o Partido Comunista con 19 deputados, con 16 deputados Alianza Popular, este xa sería o sector conservador, liderados por Manuel Fraga, aí se atopaban gran parte dos aperturistas do franquismo, e despois xa temos os partidos nacionalistas. Facendo unha lectura xeral, o que vemos é un triunfo das posicións máis centristas, tanto unha parte apoiadas no centro, con Adolfo Suárez, e unha parte da esquerda máis conservadora, facendo ese análise co Partido Comunista no Partido Socialista Obreiro Español. Foron estes deputados e deputadas as que se encargaron de facer a Constitución que a día de hoxe está vixente, que puxo fin a este período de ditadura.